tamén esa segunda posición. E a Megrove Perillo en busca da terceira e cuarta, e ao mesmo tempo da segunda e terceira na Liga do Noroeste de Traíñas. Tirán pode superar a Ares, colocarse cuarta nesa clasificación final. De tantos puntos que vai a sumar nesta bandeira, nesta 13ª edición da bandeira Concello de Vigo. A tripulación de San Bartolomeu de Meira xa está celebrando este triunfo. Vai a entrar na primeira posición o seu patrón Jacobo Gallo, xa celebrando ese triunfo con amplia ventaxa. Por lo tanto, San Bartolomeu de Meira ya teñen entrando na primeira posición, facendo os últimos esforzos. Entra San Bartolomeu de Meira como vencedora desta bandeira Concello de Vigo. Na segunda posición entra Tirán. Finalmente terceira vai a ser para Perillo, a cuarta para a Megrove e a quinta para Ares. Atención, porque ao final Perillo no último largo foi capaz de superar a Megrove. A Megrove que se afundiu. En teoría, Perillo pasa a ser segunda na clasificación da Liga do Noroeste de Traíñas. A igualdade entre as dúas embarcacións. Aí vemos a entrada de Ares, que foi finalmente quinta. Ares tamén perde esa cuarta posición na Liga en favor de Tirán. Por lo tanto, na línea de chegada, primeiro San Bartolomeu, segundo Tirán, terceiro Perillo, cuarto a Megrove e quinto Ares. Esa foi a clasificación final desta tanda. Hai que ver os tempos de cada embarcación, porque hubo dúas tandas antes. En Vila de Cangas estaba tamén metido en tempos, ainda que participou na tanda anterior, estaba para colocarse nos primeiros lugares. De todas maneiras, Vila de Cangas supera o Náutico nesa Liga de Noroeste de Traíñas, que queda con San Bartolomeu primeira, segunda Perillo, o triunfo de San Bartolomeu de Meira celebrado por os seus remeiros. Cuarta quedaría Tirán, quinta Ares, sexta Vila de Cangas e sétima Náutico de Vigo, si non fallan as miñas contas. Pois tamén a Muros, colocado no oitavo posición. Mentre seguimos vendo o que son os últimos instantes desta 13ª bandeira Concello de Vigo. Realmente unha bandeira que nos deixou este emocionante final desta Liga Noroeste de Traíñas. Nesta terceira tanda, os tempos oficiais indícanos que Meira fixo 20 minutos 18 segundos, excepcional rexistro. Segunda posición foi para Tirán con 20-29. Terceira foi Perillo con 20-33. Cuarta a Megrove con 20-38. Por lo tanto, sacoulle casi 9 segundos neste último treito. E Ares na última posición con 20-56. Vais a entregar a bandeira do Concello de Vigo. E atención tamén ao rexistro de Vila de Cangas nesa quinta posición con 20-38. Vemos a Franco Cobas, o presidente do Real Club Náutico de Vigo, acompañada de Lucía Molares, concelleira de Deportes de Vigo, que lle van a entregar a Jacobo Gallo esa bandeira Concello de Vigo, 13ª edición, que se vai para Meira, que consigue ademais
a su quinta victoria nesta Liga Noroeste de Traíñas. Falta 5 clasificados. A esta hora Concello de Vigo, que es precisamente Vila de Cangas con 20, 38, 78. Ese é un momento esperado por todas as embarcacións e sobre todo por as vencedoras. Aí temos a Lucía Molares felicitando ao patrón de Meira, dándolle esa bandeira Concello de Vigo como gañador desta 13ª edición que se disputou aquí na Ría Viguesa, neste campo de regatas instalado con saída diante do Peirao Comercial, en un campo de regatas que se podía observar perfectamente desde o Real Club Náutico de Vigo, organizador desta ova. Os aficionados que tamén celebran, como non, ese triunfo de San Bartolomeu de Meira. Esta é a clasificación final da Liga da Noroeste de Traíñas. Bartolomeu de Meira, que cumpliu cos pronósticos coa súa superioridade. Segunda foi Tirán, ou vai a quedar Tirán. Terceira, o Club de Regatas de Perillo, que perdeu a segunda posición nesta bandeira Concello de Vigo. Cuarto, Amegrove. Quinto, Vila de Cangas. Sexto, Muros. Sétimo, Ares. E oitavo, Real Club Náutico de Vigo. Tanto, esas son as 8 primeiras posicións. Despois encontraremos a Cabana de Ferrol, Coruxo, Aproba, Rianxo, Castropol, Chapela e a última posición para as Xubias no 15º lugar. Xornada emocionante, aínda que esta embarcación de San Bartolomeu de Meira partía como clara favorita para lograr o triunfo que logrou de forma brillante, pero estaba emocionante ese duelo entre Amegrove e Club de Regatas de Perillo, finalmente saldado con Perillo nese último treito que logrou superar o seu adversario con claridade e adiantarse a que estaban separados nun punto na clasificación nesta Liga Noroeste de Traíñas. Insisto, primeiro San Bartolomeu, segundo Club de Regatas de Perillo, terceiro Amegrove e cuarto Tirán. Foi a clasificación desta Liga do Noroeste de Traíñas. Unha xornada emocionante nesta bandeira Concello de Vigo. Ponse, polo tanto, punto final a esta temporada galega de Traíñas. Ainda nos quedarán por vivir máis emocións dun deporte realmente espectacular e dun deporte que debemos vivir con notable intensidade aquí na Ría de Vigo. Con ese triunfo, vámonos deixar ese triunfo de San Bartolomeu de Meira. Vamos a deixar aquí esta retransmisión que efectuamos desde a Ría de Vigo con ese triunfo, como les decía, de San Bartolomeu de Meira.